Ola a todos e a todas, neste vídeo imos ver as 5 funcións básicas de Excel. Primeiro de todo a diferencia entre función e fórmula, porque son conceptos similares, pero non son o mesmo. Unha fórmula é calquera expresión que ti escribes, vale, nunha cela para facer un cálculo. Ti decides os números, os operadores e as celas que se van a utilizar. E unha función é unha fórmula que xa está creada por Excel para realizar cálculos específicos de maneira máis rápida. As 5 funcións básicas de Excel, que están neste botón de aquí, son suma, promedio, contar números, máximo e mínimo. Vamos a empezar por suma. Entonces, para utilizar a función suma, primeiro teño que poñerme na cela onde quero que me realice o cálculo, me vou a suma e selecciono, vale, o rango que quero que me sume. Neste caso, as vendas da Delegación de Madrid de xaneiro a marzo. E para sair da función, lle dou a intro. Vale, ahora as vendas de Barcelona. Me vou a suma, selecciono o rango que quero que me sume e lle dou a intro. As de Sevilla, lle dou a suma, selecciono o rango que quero que me sume e lle dou a intro. Promedio que me fai é calcular unha media aritmética do rango, vale, de datos que eu lle estou dando, do rango de celas. Entonces me vou a promedio, vale, e o mesmo, lle dou o rango e me dice que a media aritmética das vendas da Delegación de Madrid de xaneiro a decembro é 1826,374. Valor máis alto, o que me fai é calcular dese rango de números cal é o máis alto de todos. Entonces me vou a máximo, lle dou o rango e me dice que o número máis alto, vale, das vendas de Madrid de xaneiro a decembro é 6.745,30. Valor máis baixo, é dicir, mínimo, sería 345,26. Poñería, vale? E número de mostras, vale? Me calcula, o sea, é a función contar, que o que fai é contar, vale, o número de celas que ten un rango. Entonces, se eu me vou a contar números, e lle dou e lle dou o promedio, me dice que hai 10 celas, vale, neste rango que eu lle acabo de decir. É dicir, de xaneiro a decembro van 10 meses, 10 celas. Isto nos vale o que acabamos de facer para celas que están continuas, vale? É dicir, que están pegadas as unhas ás outras. Como fago para celas que están discontinuas? Vamos alá. Por exemplo, esta de aquí. Se eu quero contar a cantidade de pasaxeiros que son transportados polas aerolíneas arxentinas, vale? Suma, me teño que poñer aquí, suma, e agora teño que sumar, vale, os pasaxeiros que son transportados polas líneas arxentinas. Aquí teño o número de pasaxeiros e selecciono coa tecla Control as celas que quero que me sume.
y para salir da función, intro. Entonces me dice que hai un total de 758 pasaxeiros que foron transportados polas líneas arxentinas. E isto mesmo podo facer con calquera das funcións, das 5 funcións. Vale, e se vos fixades, a diferencia na fórmula co anterior é que cando as celas non están continuas, é dicir, eu non lle dou un rango de celas continuas, as separa por un punto e coma, e cando lle dou un rango de celas que están continuas, as separa por 2 puntos. Porque aquí o que lle estou dicindo é que me conte, ou que me sume, neste caso, perdón, as celas que están entre a C28 e a C39, e aquí lle estou dando as celas que me ten que sumar. Entonces van separadas por un punto e coma. Despois tamén tería, vale, pois por exemplo, para a función de contar números, vale? Isto temos que ter claro que só nos sirve para contar celas que conteñan datos numéricos, vale? Entonces, se eu quero contar a cantidade de voos de aerolíneas arxentinas, me teño que poñer, vale, nas celas que conteñan datos numéricos. Vamos a velo. Contar. E entonces lle digo, quero saber a cantidade de voos das aerolíneas arxentinas. Control. E tería 10 voos, vale, de aerolíneas arxentinas. Me teño que poñer nesta cela de aquí e non en esta, porque esta sí contén datos numéricos e